Saúdos dende as ondas do Cruceiro. Somos a túa emisora. Escóitanos. Bos días, neste trimestre fixemos uns traballos de personaxes da Idade Moderna e hoxe imos falarvos un pouco deles. Sou Sara e fixen a Velázquez. Velázquez foi condenado ao desfalco despois de morto. Que iso Velázquez era o que encargábase de vender e comprar os cadros para os reis. Entón, non levaba ben as contas e se deron conta cando morreu e foi condenado. Son Iván e investiguei sobre Felipe II, que o Palacio de Escorial, que é onde están enterrados a maioría dos reyes de España, foi ordenada a súa construcción por Felipe II. Eu sou Nayara, hice a Leonardo da Vinci, era zurdo e disléxico, significa que non veía moi ben as letras e as cambiaba. Hízome Viturbio, que era un boceto que hizo en su diario, que era un lío, e que estudiaba a anatomía do home. Morreu en Francia e nasceu en Italia. Eu son Lola, fixen o traballo de Isabel I de Castela, a raíña católica, e financiou a viaxe de Cristóbal Colón a América, chamado tamén o Novo Mundo. Eu son Jana e investiguei sobre Francisco de Goya e unha curiosidade sobre el é que cando o encontraron morto estaba sen a cabeza e aún a día de hoxe non se sabe o seu paradero. Eu son Jimena e fixen a Isabel I, que foi a raíña de Inglaterra. Foi filla de Ana Bolena e Enrique VIII. Foi coroada en Londres e a raíña de corazóns está inspirada nela. Son Rita, eu investiguei a vida de Margarita, Teresa de Austria, foi filla de Felipe IV de Mariana de Austria e como casou co seu tío curmán Leopoldo I, os seus fillos tamén eran os seus sobriños e primos. Eu son Paula e fixen o traballo de Catarina de Aragón. Ela é unha das fillas de os reis católicos e casouse con Enrique VIII. E ela foi á guerra embarazada. E o fillo que viña en camino o perdeu. Eu son Raúl, fixen o traballo de Isaac Newton, que foi un científico inglés que descubriu a gravidade. O logo de Apple está inspirado en cando caeuse a mazá na cabeza. Eu son María e fixen o traballo de Luís I e unha curiosidade sobre el é que chamaban o breve e xa que tivo o reinado máis corto, en cambio seu pai tivo o reinado máis largo. Eu son Edurne e fixen a George Washington, que foi o primeiro presidente dos Estados Unidos e aparte deso foi comandante do xefe do exército. Unha curiosidade é que cando a súa nai aínda estaba embarazada del, invitou a algunhas persoas á súa casa e de repente un raio caeu da chimenea e matou un deles. Eso foi unha mala señal para un neno que viña en cama. Eu son Noa e fixen o traballo de Sandro Botticelli e unha curiosidade sobre el é que foi un pintor italiano. E que cadro pintou? Dime un. Non sei, Eu son Jaime e fixen de traballo a Felipe III. Un dato curioso sobre a súa estatua é que tuvo que explotar porque había uns páxaros, exactamente uns gorrións, que entraban na boca do seu cabalo e quedaban ali ata que morreran. E cando explotou,
Toda a praza de Madrid, onde estaba a estatua, quedou chea de plumas e de osos. Eu son nena e fixen o traballo sobre Pocahontas. Foi unha nativa americana, coñecida porque salvou a John Smith de ser golpeada a morte por as tropas do seu pai. Eu son Eva e no traballo de Felipe V. Vale, que nos queres contar de Felipe V? Faríase unha rata. Reinou 2 veces. Ola, eu son Celia e vou vos falar de Carlos II. Carlos II é fillo de Felipe IV e Mariana de Austria e ten unha estatua en Madrid. Ola, eu son Rodri e fixen a Felipe IV. Unha curiosidade é que tivo 46 fillos. Ola, eu son Marco e presentei o traballo de Fernando II de Aragón ou Fernando o Católico. El non era o heredeiro da coroa aragonesa e Isabel, a súa muller, tamén era a súa curmá. Ola, eu son Alicia e fixen a María Pita, un personaxe moi importante para España, pero sobre todo para a Coruña, xa que cando os ingleses case derrotaran aos coruñeses, era conseguiu animalos coa súa célebre frase: "Quen teña honra que me siga". Eu son Ceci e unhas cousas de Juana la Loca son que casou con Felipe o Hermoso, morreu encerrada en Tordesillas e tivo un fillo no baño. E xa está, isto é todo. Espero que aprenderades moito e que vos gustara. Adeus.